Este 25 de abril fanse 47 anos da Revolución dos Cravos portuguesa. Explícoche o que sucedeu nesta mesma data, pero de 1974, en menos dun minuto. Naquel momento, o país veciño estaba baixo a ditadura de Salazar, un réxime inspirado polo fascismo italiano, pero os problemas económicos e a guerra colonial provocaron que fora xurdindo un movemento contra a ditadura. E o día 25 de abril sucede a revolución para acabar co goberno. A medianoite, na radio comezou a soar a canción Grándula Vila Morena de Zeca Afons. Esta canción estaba prohibida pola censura, por iso se escolleu como seña para comezar todo o movemento revolucionario. Coa chegada do amencer, a xente comezou a xuntarse nas rúas para apoiar os soldados. E dise que unha florista colocou na punta dun rifle un carabel, convertindo esta flor nun símbolo. E así puxeron fin ao réxime en Portugal e comezaron o camiño da democracia. E dende aquela, o 25 de abril, os portugueses celebran o Día da Liberdade.